Hola, me llamo Reme y voy a leer unha poesía en galego. Collede as rosas. Mirade, é tan solo un intre. Contemplade como entra a primavera de sangue verde. Preparo o meu cuaderno para escribir un chisco sobre este fenómeno que chega en silencio. Se cadra un vento leve, se cadra un mistral, moverá as follas das lilas, dos moreiras e das abeleiras. Levará o perfume dos xacintos ás prazas, sobre tumbas recentes, sobre as esquecidas, e lembrará a vivos e mortos que neste mes de marzo fai un día que chaman dos poetas, da poesía. Tolstoi escribeu Resurrección, a contundente entrada á forza do vivir e a ambición dos homes. Todo nunha soa páxina, a primeira. Oh, sí, Ledea, porque se algo compre que diga o poeta é que a vida volve a ser fácil, fai sitio e que os homes loitan contra toda a natureza. Contemplade tamén a primavera de Odilon Redón no Museo Pushkin. A muller rosa e espida baixo a arborea inmensa, e non compre decir máis nada neste día 21 de marzo. Escribina xa fai ben anos, esta primavera. Mentes os loureiros medraban e ofrecían coroas vitoriosas. Collede as rosas antes de que esfollen, follas e follas de libro. Abandónanse a frágil esperanza do poeta.